O Concello de Beariz promove unha iniciativa solidaria para recadar fondos para a loita contra o coronavirus. Informan nun comunicado que ante a necesidade e a escasez de material de protección para facer fronte a esta pandemia, tomouse a iniciativa de realizar unha recadación de diñeiro para garantir as existencias deste material e distribuílo á poboación de Beariz. Por ello, o recoñecido escritor e concelleiro, además de Beariz, José Balboa, pon a disposición do Concello de Beariz os seus libros publicados. Uno de tantos merece la pena, arduina e, ademais, las acuarelas enmarcadas realizadas polo artista Rafael Prieto. Para calquer información sobre esta venda solidaria, poden escribir á página da Aula CEMIT de Beariz, ou tamén facerlles chegar un mensaxe privado a través desa mesma página.